A prórroga concedida polo Goberno en funcións de Mariano Rajoy a Ence para continuar ata o 2073 en Lourizán estivo mal dada. Así o recoñeceu esta mañá o voceiro do Partido Popular en Pontevedra. Todos los que hicieron el Partido Popular esa prórroga lo hicieron mal. Si la prórroga estuviese bien hecho, no habría recurso y no habría sentencia. Punto. Creo que más claro no puedo ser. Respeto la sentencia, sí. Estoy convencido de que hai unha solución jurídica, sí. É a primeira vez que dende as filas do Partido Popular se cuestiona esta xestión do goberno de Rajoy. Iso sí, Rafa Domínguez continúa responsabilizando o Concello de Pontevedra da destrución dos postos de traballo. A día de hoy, Ence está muerto, sí. A día de hoy hay 500 familias que se van a ir a la calle, seguro, porque hay una sentencia en contra. ¿La sentencia fue instigada por el Concello de Pontevedra? Sí. ¿Fue ayudado por el PSOE de Pontevedra y el PSOE nacional que dijo que había que llenarse? Sí. La empresa me preocupa poco, la empresa va a seguir. Me preocupan las familias, 500 familias que se van, me preocupa el puerto de Marín, me preocupa que Pontevedra no tiene empresas. Y estamos viendo, con el caso del Nosa, que bien cómo estamos disfrutando todos de los terrenos ganados a la ría en el Nosa. Tamén se pronunciou sobre as declaracións que fixo o presidente da Xunta a semana pasada. Recordemos que Alberto Núñez Feijóo asegurou que en Galicia hai terreos para unha segunda pasteira e ao mesmo tempo nega que exista unha localización alternativa para Ence. Dicho así, dos pasteras parece que es una contradicción. Sí, puede parecer una contradicción, desde luego. Me dicen que la otra pastera, por llamarlo así, no tiene las necesidades de Ence de agua que tiene Ence, yo no lo sé. Es lo que a mí me transmitieron. No puedo entrar en esta vorágine de cosas que se dicen. ¿La quieren trasladar? Muy fácil, PSOE. Ponemos 500 millones y que la empresa diga dónde. Así as cousas, Domínguez insistiu na tese que defenden tanto dende a Xunta de Galicia como dende a propia Ence. É necesario buscar unha solución político-xurídica que permita que a factoría continúe en Lourizán, algo que o venres descartou o secretario de Estado de Medio Ambiente, Hugo Morán, na reunión da mesa de diálogo sobre o futuro da pasteira.